Bueno, isto quero preguntarle a Julia, isto é polo uso interurbano. Sabes que nos últimos plenos estou recordando que a información, pois, que faltaban as paradas de autobús, ahora xa está, pois, é certo que a que había era, pois, non era casi lexible, ahora xa, pois, funciona un pouco máis lexible, en color, bueno, está un pouquinho máis aceptable, que se pode, era mellor, canto máis grande, mellor. E tamén se recordei que nas paradas de la Meiga, tanto Curuxeira como Arrans, que non existía ese panel informativo. Sigue sin estar. Entón, eu che pido de maneira reiterada outra vez que por favor. E despois, me transmiten veciños que, bueno, ahora xa entendo que despois de, pois, en agosto entrou o servizo, ahora se conseguiu, pois, parece ser que, pois, ter unhas frecuencias, xa, pois, entendemos que por ahora están funcionando, que por ahora non xa queixa ninguna, pero sí que qualquer veciño que queira acceder, pois, as frecuencias e as liñas na página web da propia empresa de concesionaria non está colocado. E eu entrei, pois, esta semana pasada e, claro, lle digo, mira, que quería saber, pois, e me dice, sí que está colocado. E entrei, pois, de maneira esta semana pasada 3 veces, está sin colocar. A ver, falamos no seu día de que a información é necesario para que realmente, se queremos que isto funcione e darle o servicio, o mellor servicio aos veciños, pois ten que ter acceso a esa información. Que pregunte a empresa que pasa, porque sigue igual que ao principio, e despois retirar aquela de información que está ubicada, aquelas líneas, as frecuencias que xa non se están usando, o primer maneira de informar, retiralo, e sobre todo, pois, continuando, a xente, pois, non damos arrancado isto. Bueno, estamos recibindo queixas, pois, neste caso, un sinistro, non sei se o Concello tuvo constancia ou non, xusto na saída que hai, pois, ali na iglesia, carretera da iglesia, para a Costollas, por causa da pintura que se usou para a senda Pionil. Pois a senda, cando chove, ou pois cando queda esa humedade desa antiga pintura, pois queda moi escoradizo, tanto para os coches como para calquer usuario que usa esa senda Pionil. Entón, a mí me gustaría saber que tipo de pintura se utilizou, xa que entendo que ten que ser unha pintura, pois, especial e concreta para ese pavimento. Iso, a pintura que se usou foi a que o técnico que había usado. Pois era bom comprobar realmente esa pintura se cumpre as certificacións, porque iso non foi unha queixa, pois máis dunha que ese pavimento, cando chove, é bastante deslizante, e é preocupante. O técnico que estuvo encima deso, pero é a primeira queixa que teño é de ti. Bueno, eu te pregunto, pois, se é mellor este vecino de que o Concello, porque... Iso non foi unha pintura que nos chamamos a unha empresa de pinta nisto de outro, non. Foi baixo un técnico e dixo, non, esta pintura e esta. Eu presentei constancia en primeiros mesmo, é certo que primeiro se pintou unha cor de cor branca, e despois parece ser que non podía ser, depois se pintou por riba, pero primeiro unha línea blanca, perdón. Primeiro se pintou unha línea blanca e despois se pintou de verde. Foi así, non? Pois, por favor, cando se pasa, se non... Pasa por a minha parroquia bastante de caro, porque tal pasa, porque a mí pasa. Eu miro xente andar aí, é a primeira vez. Como que comprobes, eu non tiña que dudar, me hizo xente tampouco. Tamén queremos preguntar se o Concello de Mos está suscrito a ese convenio de cooperación para a posta en marcha do portal de transparencia dos concellos galegos, que se aprobou, pois, non hai moito, entre a Xunta, a Universidade de Vigo e a Federación Galega de Municipios e Provincias. En caso de que Mos non este suscrito a dito portal e a dito convenio, solicitamos que se camine a inclusión de Mos nese portal de transparencia.